Os días 8 e 9 de xuño ata 200 ciclistas terán que tirar de épica para completar o circuito que propón a 8ª edición da Epic Race. Temos máis de 200 participantes en esta ocasión que van a cubrir tres posibles distancias, 300 kilómetros, 200 e a nova distancia de 100 kilómetros e que poden facer de múltiples xeitos. Unha proba clásica e potente é unha cita ineludible no calendario do ciclismo galego, na que os participantes terán que demostrar a súa capacidade de resistencia sobre a bicicleta. Que os participantes van pasando por diferentes concellos nos que temos montadas as estacións de hidratación, que son os únicos puntos nos que os participantes poden parar, hidratarse, habituallar, recibir asistencia mecánica. O resto teñen que ser autosuficientes no monte. Van guiados por parte de seguridade cun geolocalizador que, gracias a Track the Race, calquera tipo de persoa pode ver na aplicación e pode seguir por onde están todos os participantes. Precisamente estes puntos de hidratación estarán situados en 4 municipios: Pontevedra, Poio, Vila García e Caldas, nos que farán parada os ciclistas. Aproveitando para poñer Pontevedra no mapa. Non hai unha excusa mellor que o deporte para vender a nosa cidade. Prueba importante dentro deste neste mundo de deporte e turismo que pon en valor as Rías Baixas, a provincia de Pontevedra. Para o Concello de Vila García é un honor poder estar colaborando nesta proba e que se poñan un pouco en valor pois eso, os montes que temos, neste caso Lobeira e Xiabre. Un Epic Race que pois pasará por lugares tan icónicos da nosa vila como o entorno do río Umia, pasará por lugares tan icónicos do noso país como é o Xardín Botánico de Caldas, que ten especies dos 5 continentes, e a Carballeira de Caldas de Reis, que é nada máis e nada menos que a única carballeira de Galiza que foi declarada Ben de Interese Cultural. Ademais, o circuito levará os participantes por lugares como a Enseada de San Simón, o Miradoiro da Fracha, as Termas de Caldas, os Muiños de Meaño ou os Viñedos de Meis. Estamos hablando de que es una prueba única en Galicia y una prueba prácticamente también única a nivel nacional. Hay muy pocas de una sola de estas características. O circuito máis curto de 100 km e 2.500 metros de acumulado positivo ten un límite de 9 horas para completalo e está composto de 3 etapas. O de 200 km con aproximadamente 4.500 metros de desnivel ten un límite de 16 horas e está dividido en 5. En canto o máis exixente, o de 300 km, conta con 7.500 metros de desnivel positivo acumulado e un máximo de 28 horas para completar as 7 etapas que o compoñen.